Listo. Bueno, pues hola a todos y todas as persoas que esteades vendo esta prefunción online, estes encontros que nesta nova normalidade pasan a sustituir as posfuncións ou os encontros presenciais que na maioría das funcións de artes escénicas de Compostela Cultura tiñan lugar no propio espazo, no Teatro Principal ou no Auditorio de Galicia, e que agora pues, pasan a ser este formato previo e online que estará disponible na canle de YouTube de Compostela Cultura antes e despois das funcións, non? Hoxe temos con nós a Carlos Sante e Xavier Pan, que son actores da peza Macbeth, o ruido e a furia de Estudo Momento. Hola, Carlos e Xavier, que tal? Hola, buenos días. Buenos días. E aí, bo día. E temos tamén a Juan Carlos Mejuto, que é actor e tamén director ou codirector da peza xunto con Iriares, non? Se non estou errado. Sí, codirector, sí, efectivamente. Perfecto. A compañía, o espectáculo estará no Teatro Principal de Santiago ás 20:30 do xoves 26 e venres 27 de novembro. Como sempre digo, a información sobre a venda de entradas, protocolos e medidas higiénico-sanitarias, etcétera, están en compostelacultura.gal e a verdade é que casi sempre, pero agora máis, o que propoñemos é que sempre utilicedes a vía de internet e da páxina web para mercar as entradas, que desgraciadamente son moi poucas as que están disponibles. Entón, bueno, despois desa pequena presentación, se vos parece, comezamos xa co encontro, imos estar un ratiño falando e un pouco contextualizando o espectáculo para o público que o queira ver, ou tamén para o público que xa o veu, pero que quere un pouco coñecer a vosa opinión e reflexión sobre el. E eu sempre comezo estes encontros un pouco indo do xeral ao particular, entón antes de comezar a falar da compañía, do vosso espectáculo, da vosa experiencia como intérpretes, director, etc., pois me gustaría preguntarvos, bueno, como é esta nova normalidade para vos como profesionais das artes escénicas, como actores e actrices, bueno, como está sendo a relación co traballo, a relación cos públicos, como vai a cousa en xeral. Bueno, empezou eu. Uh-huh. Desde a compañía realmente estamos aínda á expectativa de como vai ser, porque realmente as funcións de Santiago de Compostela para nós son estrea nesta nova normalidade. Nos parece moi positivo volver aos escenarios despois de, creo que a última función, creo que non sei se dan 8 ou 9 meses en actuar. Para a compañía, a nivel económico, evidentemente, é necesario volver a actuar e nos parece tamén positivo volver a actuar, pero entendemos que vai ser moi distinto. Vai ser moi distinto e agardamos que esta diferencia pues, non se prolongue moito no tempo. Isto de facer funcións, creo que neste caso que para 30 espectadores, non é desexable, entendo que por ninguén. A esencia do teatro é o público. E 30 espectadores, bueno, mellor que ningún, pero 30 espectadores conforman dificilmente un público. Entón, non sei. Ainda non tivemos a posibilidade de contrastarlo, pero agardamos e temos a esperanza de que pronto mude esta situación. Non sei se, Carlos, se Manicómicos fixeste xa algo na nova normalidade. Non, estamos a espera de poder programar o festival que nun principio tiña que ser realizado en verán, pois intentalo facer agora en Nadal, en Rúa ou en interior. Aí estamos negociando co Concello, pero sí que é verdade que esta nova normalidade a todos nos aflixiu e nos botou do noso medio natural, que son as táboas e a representación cara diante do público, non? E no vosso caso tamén na rúa tamén facedes cousas. Sí, na rúa tamén. Certo que na rúa, bueno, artellando ben os espazos e delimitándoos ben, pois é viable, sempre con menos público que antes e menos aglomeracións, pero claro, o feito de pospoñer un festival que era eminentemente de verán para facelo en inverno non che garantiza que haxa o mesmo éxito, por suposto, xa que a climatoloxía pois vai interferir moito e
E estas novas situacións protocolarias, un pouco absurdas ás veces, pero tamén necesarias, pois evidentemente van facer mella en toda a produción. Eu sei que asistín como espectador a varios espectáculos dentro destes novos parámetros e, bueno, un pouco friki estar aí enmascarado con distancia dos teus compañeiros, pero mira, ao final, quen quere ver teatro ten medios para facelo, tanto sexa presencialmente como, hoxe en día, online, como estamos a ver. Despois temos o caso, eu sei que Luís xa fixo unha función dos seus espectáculos senior en streaming. E, bueno, díxome que era bastante extraño, non? E temos despois o caso de Xavier Pan, que despois creo que de estar alonxado das táboas durante 7 anos, creo, vai volver nestas circunstancias, que tamén é un caso para estudar. Pois sí, é un caso bastante curioso, sí. A verdade é que, bueno, comentaba con Mejuto precisamente, non? É dicir, tiña moitas ganas de volver ao teatro, levaba prácticamente 7 anos afastado do escenario, traballando en algunhas cousiñas en audiovisual, pero, bueno, sí, o meu medio preferido sempre foi o teatro e sempre o seguirá sendo, e tiña moitas ganas, pero volver nestas circunstancias é cando menos extraño, non? É dicir, xa non polo feito de ser unha institución no que entras nun espectáculo xa feito, porque eu sempre dixen que isto non o digo como algo malo ou peyorativo, non, ao contrario, pero quero dicir que a mí o que máis me atrai do teatro é precisamente esa creación de personaxe, que neste caso puiden disfrutar menos que en outras ocasións, non? Por suposto, claro que hai unha creación de personaxe, pero, bueno, tens que adaptarte a algo que xa está montado, que encántame. E, bueno, aparte foi un proceso estupendo, porque a colaboración de todos o resto dos integrantes da compañía, o resto dos actores e, por suposto, do director, non? Pero, ainda por riba disto, pois o que estamos comentando, non? Volver nestas situacións con un aforo tan limitado, en fin, vai ser algo realmente extraño, non? Bueno, Xavier Pan se incorpora ao elenco, creo que para as últimas 4 funcións, non? Da xira, porque digamos que ten data de final o espectáculo. Tedes estas 2 funcións en Santiago e hai outras 2 en Lugo e non lembro a cuarta, verdade? Ferrol. Lugo e Ferrol, non? E Xavier, digamos que entra en sustitución de David Perdomo para facer o papel de Malcolm e outros personaxes tamén. Supoño que despois de 8 meses, a parte da incorporación dun novo actor, houve que reensayar o espectáculo, non? Supoño, volvelo, digamos, outra vez a engrasar, ou como foi o proceso? Sí, fixemos non moitas, porque tampouco nas condicións actuais entendimos que fose prudente facer moitas funcións. Entón, unha semana de ensaios, pero, bueno, foron 3 ou 4 ensaios e o mesmo día volveremos, sobre todo, reensaiar toda a técnica, a mecánica do espectáculo, o que son os cambios escenográficos, todo iso terá outra voltiña o mesmo día da primeira función e agardamos que saia todo ben. Seguro. Pois un pouco para contextualizar un pouco a trayectoria da compañía, ou quen sodes, ou para que vos coñeza mellor o público, non? Estudo o momento, poderíades comentarnos, bueno, como nace Estudo o momento, cal é un pouco a súa liña de traballo e dentro da liña de traballo da compañía, porque este espectáculo e porque neste momento, este Shakespeare, na versión da compañía, claro. A compañía, Estudo o momento, nace da colaboración de Iri Ares e miña. Nos coñecimos na Tuerga 27, que era un local que maiormente se dedicaba ao microteatro. Tiña máis programación, pero maioritariamente se dedicaba ao microteatro. Ali colaboramos ela dirixindo e eu inicialmente actuando, pero tamén despois tamén comecei a dirixir e durante 2 anos, pois, aparte de... Eu non sei se dirixín 20 e pico espectáculos, porque non sei se sabedes como isto do microteatro, cada 3 semanas estás estreando outra vez. Entón,
fixemos moito microteatro, pero tamén na mesma tuerca fixemos un espectáculo que era o Xardín das Pernas Roubadas con compañía Tuerca Teatro. A raíz disso tamén empezamos un traballo de estudo por unha serie de talleres que tamén organizaba a Tuerca da técnica de David Mamet. Cando a Tuerca se desfai ou se separan os membros e a sala deixa de programar, Iria e máis eu empezamos en varias residencias artísticas a estudar primeiro a técnica de David Mamet, despois Sanford Meisner, e aplicando estas técnicas a diferentes estilos do teatro universal para ver da versatilidade desa técnica. Aí estudamos pois no teatro realista norteamericano, con Ibsen, con Molière, con Shakespeare. Bueno, con Ibsen sae a primeira peza que fixemos, que foi 1879, Casa de Bonecas, e na que eu fixen unha versión na que simplemente se centraba no matrimonio. Todos os demais personaxes desaparecían e facíamos unha versión de dous. E ese é o núcleo duro realmente deste momento. Paralelamente, como che dixen, tamén se traballou con textos de Shakespeare. Fundamentalmente, uns textos que eu aínda conservaba duns talleres nos que non sei se tamén estivera Carlos, con Manuel Lourenzo. Non sei se estivera Carlos tamén. Naquela época, tiñamos 20 anos ou 21 e fixemos unhas primeiras cursos con Manuel Lourenzo. Eu lembraba aqueles textos e aquelas traduccións. E volven chamar a Manolo, dixenlle, en principio a idea era facer outro Clásicos nunha hora, que era como se chamaba esta primeira modalidade que iniciamos na compañía, que sería facer outra vez un espectáculo de Macbeth en torno aos dous personaxes principais, non a parella. Pero en canto foi avanzando o traballo, decidimos que era o momento de ser un poquinho máis ambiciosos e conformar un espectáculo un poquinho máis grande para os teatros de Galicia. Cando empezamos a falar con Manolo, e que iso foi xa o motivo principal polo que nos metimos neste traballo, foi que cando nos contou a historia do Macbeth de teatro circo de 1970, por aí. Naquela época viña de gañarse de alguma maneira... Cando falas de Manuel Lourenzo, non? Manuel Lourenzo, sí. Manuel Lourenzo, sí. Un dos pais do teatro galego. Sí. Entón, cando nos conta esta historia, él nos conta que Teatro Circo decide montar Macbeth de Shakespeare nun contexto no que hai moi pouquiño aínda se acaba de gañar a batalla en Galicia de que en Galicia o teatro vai se facer en galego. Prácticamente a partir deses encontros en Ribadavia, todo ese debate que houbo, cando Ditea se suma e di imos facer teatro en galego, prácticamente esa batalla de que en Galicia se foi teatro en galego se gaña. Entón, Teatro Circo, con este espectáculo, quere dar un paso adiante. E é dicir, o teatro galego en galego, e o galego sirve tamén para facer clásicos universais. E tamén tivo resposta. Nese momento, cando monta Macbeth, houve oposición a que o galego servise para esas empresas. Ou que, igual, aínda estábamos verdes, como di tamén nun momento determinado do texto. Manolo e Teatro Circo decidiron valentemente afrontar ese reto e a nos pareceunos razón máis que suficiente para volver a poñer en escena e, de alguma maneira, facer esta homenaxe a él e a todos eses homens e mulleres que nese momento empezaron a construir o edificio do Teatro Galego. Na compañía tedes unha liña un pouco unha liña de produción escénica, pero tamén tedes unha liña audiovisual, non? De produción audiovisual. Sí, de feito, a primeira peza que fixemos ata agora é unha curtametraxe que é unha iniciativa tamén de Iria, que é a directora da curta. Ela, cando me comentou, eu non daba creto, pero ela vía unha extraña conexión entre o cinema de Orson Welles e a dramaturxia de Roberto Villabolaño.
Ainda hoxe me parece un pouco extraño, pero vendo a obra sí que se pode. Esta curtametraxe Badalada de Amor e Morte é unha homenaxe aos dous, ás dúas figuras. E, bueno, en tres pezas, pois xa levamos unha homenaxe a Manolo Lourenzo e outra a Roberto Díaz Bolaño, creo que se nos ve el plumero. Somos uns apasionados do teatro. Bueno, e despois falaremos das referencias deste espectáculo, que tamén hai algo de Orson Welles por aí, non? Bueno, creo que podemos falar despois das referencias. Un pouco tamén, agora para contextualizar o Macbeth de Shakespeare e o voso Macbeth, non? Baseado na versión de Manuel Lourenzo, e esta pregunta vai para Mejuto, para Carlos, para Xavier. De que fala Macbeth, na vosa opinión, basicamente? Quero decir, eu creo que, e cando estudamos na carreira Macbeth hai como un tema absolutamente central, pero vos de que credes que fala esta peza, ou que queredes transmitir co voso Macbeth no 2020? Macbeth pandémico, digamos. Macbeth pandémico. Bueno, non sei, queredes responder a un dos dous? Podo decir igual. Sí, claro. Por suposto, os que pasaron o proceso de creación terán moito máis que dicir que a min, pero bueno, eu Macbeth, efectivamente, como decía Diego, decir, todos temos claro que a ambición, bueno, todos temos claro, eu non o teño tan claro, para min eu estou máis ca idea de que a obsesión, é dicir, primeiro é a obsesión por obter o poder e despois é a obsesión por toda a sucesión de feitos que o leva ao poder e que acaba quitando o sono por esa presión obsesiva, non? Presión obsesiva que tamén comparte Lady Macbeth, non do mesmo xeito, é un pouco diverxente, si ben el perde o sono, ela convertese en sonámbula, pero creo que o tema central é a obsesión. Bueno, é unha obra, bueno, que imos decir de Shakespeare, non? Non imos descubrir agora o que era Shakespeare. E, bueno, por facer unha mención de Manuel Lourenzo, cando lín esta versión, quedei abraiado. É dicir, ten unha poética tremenda, reflicte maravillosamente ben as dúas claves principais da obra, que son a noite, as tebras e o sangue. Entón, a linguaxe poética de Manolo transmite a perfección todo ese ambiente. Eu diría máis tamén. Eu tamén podería dicir que é unha obra trumpista, Trump, de Donald Trump, non? Se fixéramos un símil actual, non? O sea, Trump chegou ao poder e arrasa con todo e non se lle pode dicir nada. A Macbeth paselle un pouquinho mesmo, non lle digas nada porque por un ouvido lle entra, por outro lle sai, e a súa fixación por esta obcecación en conseguir o poder, pasando por riba de todos, vai a máis, cada vez a máis, e o sistema que artella, visto desde fora, é totalmente absurdo, non? O sea, hai que aniquilar a todo aquel que poida causar certa molestia. Entón, sí que ten que ver un poquinho con certas realidades, non? De usurpación de poder, de dominación dos povos oprimidos. En fin, se botamos unha ollada ao panorama internacional, calquera guerra en dictadores hoxe en día e non sabemos as noticias verdadeiras que ocultan o horror, non? Da condición humana cando se lle presenta un pastel de tal tipo. Sí, os actores ou están equivocados? Eu, por acabar con este tema, efectivamente, Xavier di que non é o tema ambición e pode ter a medida razón, porque, claro, a ambición en sí mesma, a ambición... Eu creo que a ambición é algo positivo. Unha persoa ten que ter ambicións. Ten que ter ambicións na vida. Eu creo que a ambición que se ve nesta obra é unha ambición desmedida, sin barreiras, é unha ambición obsesiva. En ese caso, pode ter moitísima razón Xavier. E esa ambición obsesiva leva a corrompelo todo. Macbeth inicialmente aparece como un noble,
a monarquía está encarnada por un rei casi perfecto, idílico, xusto, ao final da obra, ese rei xa é Macbeth, que se ten que converter nun monstro para chegar ás súas ambicións e que pasa de ser un rei xusto a unha tiranía oscura e sanguinaria. Entón, a historia de como unha ambición desmedida o pode corromper absolutamente todo. Incluso o que ti querías conseguir xa non é o mesmo que cando xa o conseguiches, porque ti mesmo acabaches por corrompelo. Esta frase que o fin non xustifica todos os medios, non? Estes medios están totalmente corrompidos. Eu creo que entre os tres, máis ou menos, creo que deixamos un poquinho claro de que vai un poquinho a historia. Pero ten moita razón, Carlos, en isto do trampismo, non? É dicir, o gran valor dos clásicos, non? É dicir, sempre os temos diante, sempre. O mundo non va. Despois está todo o componente das bruxas, de todo este mundo máxico, que non sei se fala realmente das pulsións internas, que ás veces, esas voces que, ese anxiño mau que nos fala de vez en cando, non? Que algunha vez o escoitamos e outras veces non. Bueno, ese é un dos componentes tamén importantes desta obra, que o conectan moito co teatro galego, porque realmente son as bruxas de Macbeth. Nós pensamos sempre nelas como meigas galegas, non? E realmente Macbeth é o Shakespeare máis galego que se pode buscar. É a traxedia escocesa, non? A traxedia, por tanto, celta. E para eles buscaron, escolleu Escocia porque era como un lugar recóndito, non? Si Shakespeare fose español, probablemente tería escollido Galicia para ambientar o seu Macbeth. Entón, en fin, volvemos a Galicia tamén con isto. Sí, era un tema que quería introducir, tamén o fío do que comentaba Xavier antes, me encantou esas dúas palabras definitorias de Macbeth, tebras e sangue. Bueno, agardo que sangue non, pero, dende logo, as tebras son algo absolutamente definitorio de Galicia, non? E me quedo co que acabas de dicir tamén, me juto que si Shakespeare fora español, seguramente a traxedia escocesa sería a traxedia galega, pode ser. Aparte destas bruxas de Macbeth que son meigas galegas, hai algún elemento máis deste Macbeth que o conecte co contexto galego? Eu creo que fundamentalmente aí, bueno, no que é a materialización do espectáculo, non. Pero sí a traducción de Manolo, o ritmo de Manolo, o galego de Manolo, o sea, que respira galeguidade por todas partes, porque é verdade que a traducción de Manolo é espectacular. É unha cousa estratosférica, rítmica, bonita. A beleza da linguaxe é sorprendente. Bueno, xa digo, se non imos dicir nada de Shakespeare, tampouco imos dicir nada de Manolo Lourenzo, non? Sobra. Arredor disto, hai unha crítica de Butaca en Anfiteatro. Vos vou ler un pequeno fragmento que fala precisamente disto. Con esta revisión, estudo momento no pretende tanto hacer una recuperación arqueológica de aquel espectáculo de los años 70 que antes introducía Mejuto, sino básicamente poner de manifiesto la importancia del hecho concreto y la belleza y potencia lírica y sonora del texto de la traducción de Lourenzo. En este sentido, se ha diseñado un espectáculo sobrio, minimalista y cuya principal función sea efectivamente fijar la atención del público en el peso de la palabra casi más que en el drama mismo. Es realmente entón tan potente esta traducción de Manuel Lourenzo, non? E para vos como actores, como foi entón enfrontarvos a unha peza con tal carga de texto a nivel poético, simbólico, etc. Como foi? Ao principio daba un pouquiño de medo, porque sempre... Sí, claro, facer un espectáculo en verso para min era, bueno, non a primeira vez, despois do teatro universitario, que sí que o toquei, pero a nivel profesional era o primeiro espectáculo en verso. Entón, claro, tens que acostumbrarte a aprendelo xa
con certo ritmo, hai palabras que tes que buscar que significan exactamente, porque son, eso, bastante concretas e específicas, a parte de velas, non? E logo darlle, pois, o sentido en escena sin que se note especificamente que estamos recitando, porque non queremos isto, senón que sexa dramatizado nun ritmo correcto. A aprendizaxe sí que foi un pouquiño custosa, pero logo, en canto se integrou a nivel cerebral e logo a nivel físico, vai rodado. De feito, repasar o texto, darlle de novo un clic e o texto está aí, non? Está tan mamado e está tan presente que sai só, e é fantástico ver como o corpo vai en consonancia co texto e o ritmo do texto. Perdón por esta galiña que está poñendo un ovo, está dando aquí un pouquiño. O que me dasme envexa, realmente, porque yo xusto aquí ao lado. E para ti, Xavier, como foi o proceso de enfrontarte a este texto e aparte cos hándicaps? Bueno, coa situación de entrar digamos, na última fase da peza, etcétera, non? Da distribución. Bueno, dada a situación polo tema da pandemia, o que explicou antes Xoan Carlos, non? Que non podíamos dispor de moitas sesións de ensaio, por razóns obvias, non? Entón, bueno, si apoyeime nuns vídeos que me facilitaron da versión para ver un pouco. O que fixen foi traballar primeiro o texto pola miña parte, alucinar ca beleza ese ritmo que ten, pero bueno, traballar os meus personaxes e despois ver como integralos no ritmo co que estaba montado a obra. É unha forma de traballar distinta ás anteriores, pero, bueno, atractivo tamén. E, bueno, volvo reiterar a acollida por parte de todos os compañeiros, non? Bueno, con algúns deles, bueno, con Mejuto concretamente se a traballar a par de espectáculos, aparte de tamén en algún pequeno microteatro. Por eso foi sorprendente que aceptase volver a traballar conmigo. Sí. Tamén con Luis Iglesia tamén tivera a ocasión de compartir escenario algunhas veces. Con Carlos é a primeira vez, pero, bueno, xa como se fóramos de toda a vida. Foi moi doado, a verdade, a integración. E xa digo, bueno, pois despois integralo nos ensaios, intentar acoplar sensibilidades, e aí estamos. Eu creo que o resultado vai ser máis que aceptable, creo. Espero. Despois, con respecto ao texto, este traballo con texto, eu tamén, non sei se, eu creo que é a primeira vez que traballo en verso. Non sei se algunha vez algún treito de algún espectáculo ou no teatro universitario, pero creo que non, né? Creo que é a primeira vez que fago un espectáculo en verso. Moitas veces como actor crees ou tes medo de que o verso pois que o significado non chegue ben ou que non se entenda ben ou que... E entón intentas buscar a lógica ao que está escrito. Como está escrito, intentas enfatizar lóxicamente o que o texto parece querer decir. E entón, centraste no significado e intentas apoiar o significado. E, curiosamente, a medida que vas facendo eso en ensaios, daste conta de que cando menos se entende. Sin embargo, cando lees o verso, cando te apoias no ritmo do verso e cando traballas máis nas imaxes que o verso te suxire, máis que na lógica que parece ter a estrutura gramatical, de repente o verso flúe e curiosamente, xente do público que me dixo, eu entendí todo. E é moi curioso, porque cando ti lees o verso, cando o lees, moitas veces tes que recuar, ler párrafos anteriores para entendelo. Pero parece ser que cando está ben integrado, ben dito e feito en verso, respetando o verso e a estrutura musical do verso, de repente
opera unha maxia que fai fácil esa comunicación. A min é unha das cousas que máis me sorprende. Ainda hoxe non entendo como sucede, pero é algo máxico, algo que ten o verso cando está ben hilvanado, non sabería como explicarlo, pero sucede. É increíble. Eu sempre animo a xente bueno, que se informe antes dos espectáculos, non? No caso da vosa compañía, teño que dicir que tedes unha web fantástica totalmente, estudomomento.com, está moi completa, con moitas referencias e deste espectáculo especificamente, e me gustaría un pouco, me justo que lle falaras ao público un pouco do contexto visual e estético da peza e cales son un pouco as referencias tamén que utilizades nese eido, porque eu vin, bueno, dúas moi interesantes, algunha de algún director se falaches antes un pouquiño, non? Cales son as referencias? O Macbeth de Orson Welles. O Macbeth de Orson Welles nos viñamos de facer badaladas, badaladas en homenaxe a Orson Welles, pero fundamentalmente o Welles europeo, máis europeo, sobre todo o Welles, as películas que son adaptacións teatrais de Orson Welles. Un dos momentos nos que máis é así na curtametraxe, o curtametraxe ten un plano secuencia de 7 minutos e a inspiración, o que máis queremos homenaxear con ese plano secuencia non son outros planos secuencias famosos de Orson Welles, senón é o plano secuencia de Macbeth, que ademais me parece que é o máis largo, porque ali é o plano secuencia que puderon facer, o sea, non o podían facer máis largo, porque naquela época se rodaba en cine e as latas tiñan unha duración. A lata de cine non podía rodar máis de 11 minutos seguidos, e ese plano son 11 minutos. É o plano, a secuencia na que Macbeth sube a estancia de Duncan, comete o asesinato, ven cos puñais e se encontra con Lady Macbeth e toda a secuencia do asesinato do rei Duncan. Curiosamente, ademais, bueno, isto non ten moito que ver con... non sabíamos, a perfección técnica está baseada en que ese plano de secuencia rodaba en playback. Porque Orson Welles traballa e a actriz que fai de Lady Macbeth fixeran xa ese Macbeth en radio con a Mercury Theatre e gravaron primeramente a secuencia, tiña feito moitísimas veces, e despois fixeron a secuencia escoitando en set as súas propias a grabación previa de audio e eles simplemente doblaban ao revés, está doblado ao revés, escoitando a voz e eles abrindo a boca no momento no que está, é algo inaudito tamén. A outra referencia é un espectáculo da Shakespeare Company, con Judi Dench e Ian McCool, que é un espectáculo moi sobrio, escenográficamente casi baleiro e cun vestuario moi contemporáneo. É un espectáculo no que, como dixeches antes, o que queda Shakespeare, prácticamente está despido de todo. Shakespeare e a interpretación dos actores. E iso foi o que quixemos volver a facer aquí. Foron as nosas dúas inspiracións. Esa montaxe da Royal Shakespeare e, bueno, evidentemente, Orson Welles está sempre aí. Despois a idea das bruxas e de conseguir con atmósfera, máis que con imaxes, con atmósfera, conseguir crear esa sensación de tebras, de oscuridade e de cousas que veñen de outro mundo.
Estades aquí 3 persoas do elenco. Quen son o resto de actores e actrices? Primeiramente, habería que dicir Iria Ares, porque tamén é Lady Macbeth e tamén é directora. Que hai que decir que, aínda que, bueno, a concepción do espectáculo sí que traballamos bastante parexo, nos ensaios, como eu fago Macbeth, e Macbeth está prácticamente en toda a Non o obra. dixéramos, creo, non o dixéramos todo de agora. Bueno, Boas horas, boas horas. por esa circunstancia de que eu encarno o personaxe que máis está en escena, realmente a que dirixiu máis escenas en ensaios foi Iria, con mano de ferro, teño que dicir. Sí, ela fai Lady Macbeth, fai unha das bruxas, e despois está Luis Iglesias, que fai o meu compañeiro Banquo e algún personaxe máis, Ross, Seyton, pero fundamentalmente fai Banquo, que sería o amigo da alma de Macbeth, que sigue simbolizando ao longo da obra esa camaradería, esa honorabilidade, todo aquilo do que Macbeth se vai separando na procura deso que dixemos antes, ¿no? Unhas ambicións que o van a acabar por corromper, ¿no? Luis Iglesias é sobre todo coñecido hoxe en día polo seu traballo audiovisual, pero ten tamén unha longa trayectoria teatral. De feito, foi compañero meu en varios espectáculos con Roberto Vida Bolaño, e é un actor fantástico. E estes dous, o sea, somos estes 3 que estamos aquí, Iria e máis Luis Iglesias. Pois, se os parece, podemos ir rematando, pero tamén nos gusta rematar estas pequenas pílulas pois con un convite que vos, que sodes Macbeth o ruido de a furia, bueno, pois animedes os espectadores e espectadoras de Santiago a asistir ao principal, xoves 26 e venres 27 ás 20:30. Así que, na orde que queirades, Xavier, veña, que che parece? Convida a xente de Santiago a ir ver a peza. Pois nada, pois adiante, que van ver un Macbeth probablemente distinto a outras cousas que, polo que decía antes Mejuto, non? Que está que descansa principalmente sobre a palabra e que van ver un Shakespeare en estado case puro, non? Entón, nada, adiante, ídelo pasar moi ben, xa sabemos que voltaron os tempos escuros. E ademais, bueno, é unha cousa, é unha cousa que ia dicir antes, eu agradezo moito que sexa precisamente un ambiente tan tenebroso, non? Porque, bueno, os meus personaxes son bastante novos. Bueno, por razóns obvias, temos que tirar moito desa cousa maravillosa que é a convención teatral, non? Entón, bueno, as tebras, co ambiente escuro, a noite e tal, espero que disimule un pouco máis. Pero, bueno, adiante que imos disfrutar deste Macbeth. Moi ben, Carlos. Eu vou facer uso das palabras do rei Duncan nunha pequena improvisación. Meus fillos, meus parentes, meus varóns e cantos hoxe aquí onde a min estades, sabede que imos estar representando esta maravillosa obra no Teatro Principal este xoves a este venres ás 8:30. Así que convido-vos, pois, a que viñades a vernos e a disfrutar dun espectáculo clásico contemporáneo. Que así sexa. Grazas, e Xoan Carlos Mejuto. Bueno, os meus compañeros deixaron moi fácil. E Carlos acaba de exemplificar perfectamente o que eu quero dicir. Non é unha comedia, pero non por iso non ten por que ser divertida. As traxedias tamén non son. Hai maneiras e maneiras de divertirse. Creo, estou convencido de que se vides ver Macbeth o ruido de furia, non vos ides arrepentir. Ídelo pasar ben. Sí, grazas.
Pois mil grazas aos tres. Toda a información para os espectadores e espectadoras que estean vendo este encontro, para a recollida de entradas, todos os protocolos vixentes no Teatro Principal, están en compostelacultura.gal. Xavier Pan, Carlos Sante e Xoan Carlos Mejuto, mil grazas. Gracias, sí. Moita merda e vémonos nos teatros. Moitas grazas, aí estaremos. Gracias. Gracias por la implicación, la entrevista, por Grazas, plantear chao. este tipo de pílulas. Gracias, chao, chao. Chao. Muchas gracias. Ya. Hasta luego.